chamame iluso, e o galego uso ata pra falar co Ayuso. Non creas que por facerme o guai, pra iso xa teño Insta. Con hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Din que con ela morrerei en cangas, pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar. No amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si o fala o galego, non é difícil, fala lo mellor que Feijó. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non o, non é Sanxenxo, non é Corujo, Artejo, nin tampouco Panxo. Que non veamos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cosas máis como churrasco. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a esta nova entrega de do que hoxe dinen calificar, coido que foi unha cousa así un tanto agraciada, unha idea boa que tuve, Eva, non sei que che parece, pero califiquei isto como un show de improvisación filolóxica. Aí queda iso. Sen ningún filólogo na aquí. Exactamente. Bueno, por iso improvisación. Bueno, que nos fixera falta. Temos aquí o Jato. Bueno, comigo están como sempre, Eva Patiño, e hoxe temos a sortísima de poder contar, estaba preparando o banner para poñelo por debaixo aínda, de poder contar con Juan dos do Rei, que é politólogo e artífice, coartífice do podcast Fora de Mapa, xunto con María Sabarís. Se non o coñecedes, podes pasar pola conversa da Lobeira que tivemos con eles e coñecelos. E venos a falar hoxe de política lingüística, aí é nada. Entón, a pregunta é a seguinte: que é a política lingüística, Juan? A política lingüística, que é a política lingüística? Pois é unha das políticas principais de cada estado, porque a fin de contas o crearanse os estados modernos, unha das principais decisións foi impoñer ou propor, digamos, unha lei, ou seja, unha lei, unha lingua específica que é a que se vai utilizar no estado. Por iso, eu diría que unha das competencias fundamentais do estado. Outra cousa é que despois ese estado estableza cale a lingua oficial ou as linguas oficiais ou non o faga e que disso se ocupe pois, leyes menores inferiores á Constitución, de rango inferior á Constitución ou simplemente o mercado. E escoite que un ruidiño... No, é o gato de Eva que quere entrar en directo, gato, pero non, xa... E bueno, tamén política xa, lingüística xa. Non facer política lingüística. A ver. Deixar que todo quede nas más do mercado lingüístico, digamos. Que digo é unha cousa, porque sí, vale, os estados deciden pon aquí Madialevo, vou vos lanzar este comentario porque xa empezamos ben. Me gusta el olor de imposición por la mañana. Sí. Digo, cada estado impón unha lingua, según o que ti dis, pois pues, utilizan esta política lingüística ou a non política lingüística para impoñer ou para ser un estado. Venme a cabeza, ante todo isto que acabas de dicir, non? A figura do estado de USA, de Estados Unidos de América, que ao parecer, polo que eu sei, ata onde eu sei, non ten unha lingua oficial imposta, non ten, aínda que todo o mundo fala en inglés, non hai a imposición dunha lingua nese estado. Por na Constitución, non. Despois haberá outras leis de rango menor que si imporán, pero que impor ao final que, porque se unha lei aprobada por un parlamento elexido democráticamente, non é imposición ninguna, é algo elexido apoiado polos cidadáns. Digamos, establecer, o que fase me faltou aí o léxico, pero sí, hai países como, por exemplo, o Reino Unido, que tampouco teñen segundo a súa propia Constitución, anda que o Reino Unido non ten Constitución por sí, ten unha serie de normas fundamentais, en ningún lugar se di que
a lingua oficial do Estado é o inglés, aínda que despois, pois, si o inglés é na práctica, é, por medio de outras normas de tipo de rango inferior, pois si, é o idioma oficial. E iso non quita que haxa, por exemplo, no Reino Unido, outros idiomas oficiais como poden ser o galés ou o irlandés, no Ulster, ou nos Estados Unidos que haxa legislación que favoreza o uso de outros idiomas, pois, de outras comunidades nativas ou inmigradas, ou, como, por exemplo, o castellano, en unhas zonas onde hai moito inmigrante latinoamericano. Claro, é que a min chocábame, porque eu, cando estiven en Holanda, comigo estaba un tenente, coido que era tenente do aire, americano, vale? E o Nacho era de ascendencia vietnamita. Sí, os pais eran vietnamitas que viñeran emigrados a Argentina. En Argentina aprenderan os dous español. E cando chegaron a Estados Unidos, só sabían español e vietnamita. O fillo só sabía vietnamita. E cando chegaron a Estados Unidos, claro, os papéis tiveron yo que dar en español para cubrir, para a entrada no país e toda a pesca, ou en español ou en vietnamita, e deronllo sin problema. É dicir, eu vou a Estados Unidos e quero me examinar, por exemplo, do carné de conducción, que era o que el me dicía, e o Estado ten a obriga, imos poñer aspas, ten a obriga de facilitarme o acceso a ese exame no idioma que eu solicite. Dentro, seguramente dentro dunha lista, dentro dun rango, non? Que eso tamén pareceume moi curioso. Sí. Regular o uso dos idiomas das comunidades inmigrantes tamén é política lingüística, a fin de contas. En certo momento xa non serán linguas de inmigrantes, senón serán linguas de nativos que teñen outra orixe. E que é perfectamente lexítimo usar esos idiomas tamén. Sí, sí. Sí, sí, pero parece moi curioso ese aspecto, non, dos Estados Unidos. Entón, visto o que é eso, a política lingüística... Iso é unha cosa, non quita que despois, obviamente, o castellano e outros moitos idiomas teñen un prestixo moito menor e son identificados con certos estereotipos bastante negativos, que é algo que pasa aquí en Galicia ou noutras regións con linguas minorizadas, pois tamén lle pasa o castellano, mesmo en zonas, na que o castellano é a lingua propia. Por exemplo, Novo México foi un estado de fala española de toda a vida, porque era parte de México, e do día para mañán cambiou de Maus, e esa xente que falaba castellano ou as linguas dos nativos de lí, pois, dun día para outro, pois, vinónse nun estado, Estados Unidos, que usaba como lingua principal o inglés. E a súa lingua, ao cabo dun tempo, pois, acabou sendo vista como a lingua dos xardineiros, dos delincuentes... E sí, é que diso, aí quería ir... Bueno, non ten nada de malo porque... ser xardineiro, eh? No, pero aí quería chegar porque hai unha historia que replícase na nosa terra, que se replica na nosa terra en Galicia, en Estados Unidos, que é que os inmigrantes, a xente que emigra a Estados Unidos dende Latinoamérica, aos fillos obrígaos a falar en inglés porque teñen a menos o español. Sí, ao cabo de tres generacións. É curioso como o español de Estados Unidos é o galego de Galicia, ¿no? Bueno, é que tan longe, bueno, ¿no? Non te pases. Que na Península Ibérica, en Gibraltar, pasa tres cuartos do mesmo. Sí, certo. Falan no campo de Gibraltar falase unha mezcla. No, pero en Gibraltar mesmo o castellano está a esmorecer porque non está imposto, podíamos dicir así. É porque o inglés tamén ten un pouco máis de prestixio a nivel internacional. Bueno, pues, ao final, bueno, entón, un pouco llanito, pero o normal é falar inglés. Sí, pero vamos, que o llanito tamén está desplazando o español, dende logo. Digo, entón, a historia é esta. Vamos a ver. Dinos aquí a corte do director que tamén vos digo que co frío que vai, que fai ver esa praia Fran da Cousa. Sí, é que está algo nublada a praia hoxe. É que vai frío xa aquí na praia de Madrid, eh? Aquí vos rides vos, pero aquí, aquí na praia de Manzanares non hai moita xente hoxe, eh? Hoxe estaba a cousa a teresidiña, de todo. Ao que quería chegar eu, que era,
política lingüística. Por que xera tanta controversia a política lingüística? Pode ser porque para os que a levan a cabo sempre moito e para os que a anhelan máis, máis favor, non? Sempre pouco. Por que tantas tiranteces sempre coa política lingüística? En Galicia, xa imos entrar aquí. Unha cuestión de... abrir un melón. A ver, a política lingüística, a lingua en la que sempre se diga las lenguas son para herramientas de comunicación. Pues non, tamén son herramientas para identificarse como parte dun grupo, é algo que é algo moi próximo á identidade dun e os sentimentos dun. E, por tanto, é normal que a xente que lle pareza pouco ou que lle pareza demais ou que vexa certo tipo de políticas como contrarias á súa visión do Estado e do ranking, digamos, das linguas ou do mercado das linguas. Por tanto, se aplicas unha política que pon en cuestión o statu quo lingüístico que existe en Galicia, que hai unha lingua normalizada e outra que é minorizada, como o galego, pois haberá xente que non lle pareza ben, que lle pareza contraria a súa idea do Estado español ou de Galicia, e ao final pois acabará manifestándose ou incluso manifestándose contra o que antano pois defendían, porque agora mesmo temos unha política lingüística por parte da Xunta que vai en contra do que aprobou o goberno de Fraga en 2003 co Plan Xeral de Normalización Lingüística, aprobado por consenso, é redactado con Fraga no goberno, e os compromisos internacionais de España ratificados na Carta Europea das Linguas Rexionais e Minoritarias. E non estudiou, E dixo no, Juan, sí, antes de comezar o directo, que non estudou nada. Aí o deixo. Madialevo, coméntanos que tamén existe política lingüística do castelán moi poderosa, pero que parece neutra e natural. Claro, é que eu coido que as peores políticas... Imos falar as peores políticas, non, Fran. As políticas que máis agreden ás linguas minorizadas son aquelas que son naturais, hombre. Como imos falar en galego se co galego non chegamos a ninguna parte? Como llevas falar galego ás crianzas se co galego non chegamos a ninguna parte? É que as linguas minorizadas... As linguas minorizadas tampouco precisan ser prohibidas para que acaben desaparecendo. Simplemente hai que facer que non cambie o statu quo ou non facer nada. E que xa o tempo, os estereotipos, a diferente fortaleza que ten unha lingua, ou visibilidade ou prestixio, pois acabe por facer que as persoas abandonen ese idioma. Non sei, por exemplo, aquí en Galicia, recordo, aí, non sei, para aí 15 anos escribira un artigo, pois eu non recordo quen, non sei se Suso de Toro ou algo así, no que falaba sobre como Feijó atacará o decreto bipartito do bilingüismo. Cambiando de opinión, cando iba a apoyar, pois recibiu unha chama de Madrid, e cambiou de opinión, e atacou, non? Empezou coa atrapallada esta de la imposición, e tal, e tal. E máis ou menos o que facía era unha metáfora, unha comparación, no que dicía que isto era como nun caixeiro que tes a lingua por defecto. Cando tú usas o caixeiro, pois a lingua que te aparece principal é o castellano, ou o inglés, ou o que for. No noso caso é o castellano. Simplemente o que se pretendía con esta lei, esta serie de medidas como para ser a normalización lingüística, pois era iso, era cambiar o idioma por defecto, e por o galego por defecto, pero sin por iso eliminar ou desplazar completamente o castellano. Claro, non refírome con esa pequena acción, non estás impoñendo o galego, estás además que impoñer o galego a lingua por defecto. Si o Plan Xeral de Normalización Lingüística foi aprobado por consenso, si o decreto. No, é que eu non creo nesa, refírome, é que eu nesa suposta imposición que fala o team de Toni Cantó, vale, e toda esta xente, eu non creo nesa suposta imposición, porque cada vez vexo menos nenos galegofalantes, perdón, menos crianzas galegofalantes, cada vez o galego está en menos sitios, está nos costando a vida mesma ter o galego como linguaxe de transmisión aquí en Twitch, que podedes pasar a votar unha a proposta que está aí de que autoricen o galego como lingua de transmisión, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, ao final, a inacción neste aspecto, no, do Team Feijó
non está sendo boa para o galego, non che parece? Entón, a miña pregunta, a pregunta que me viña á cabeza agora é, porque recordo, lembro-vos, aos que estades vendo isto, que isto é pura improvisación. Aquí non hai nada escrito, máis que só tiña escrito política lingüística. Que é? Por que xera tantas discusións? Xa está, eso foi todo o que apuntei. Entón digo, por que se dende esa lei que aprobou de política lingüística, que se aprobou por consenso Fraga, o Team Fraga, no? E todo o rollo, por que aínda non desapareceu o galego? Cos esforzos que están facendo algún axente para que aínda haxa menos galego na nosa sociedade. É que tampouco fai falta facer moito esforzo, simplemente hai que deixar facer. Pero bueno, facer o esforzo para non protexer, o que problema. Pues, porque a verdade é que dentro do que cabe, se miramos outros lugares de Europa, non todos, obviamente, hai países nos que hai unha maior vitalidade de certas linguas regionais, pues, o galego pues, ten bastante protección se o comparamos con outros lugares, viña dunha situación bastante mellor, vale, que había grandes estereotipos, a xente non lle tiña grande estima o seu propio idioma, ainda segue habendo prexuizos, etcétera, etcétera, moita rotura de transmisión intergeneracional, pero había unhas cifras bastante positivas. Outra cousa é que nos últimos 15 anos, isto se xa un debate absoluto, anda que, bueno, moitas veces tamén somos un pouco catastrofistas, vemos as cousas pior do que son, pero eu a verdade é que non son moi optimista. Pero... Por que somos catastrofistas? A que te refires con somos catastrofistas? Home, porque... Que me dixeches hai dúas semanas que te ibas mollar. Móllate, me cago. A ver, eu mollo. Eu xa dixen aquí que a nivel de protección ou de legislación, a cousa non é tan mala se nos pomos en comparación con outros lugares. E a nivel de cifras, tampouco. Claro, pero unha cousa é que haxa leis e outra cousa é que se sigan esas leis. Que se apliquen, ¿no? Tamén, outra cousa. Por iso o Consello de Europa cada tanto lle tira as orellas a Xunta. Pero tamén a nivel de cifras a situación é moito mellor. Outra cousa que axuda ou non, depende, é que o galego e o castellano pois, son linguas similares, ou sea, non hai que facer un esforzo terrible para aprender o galego se é castelán falante. Bueno, pois, ao fin de contas, pois é unha lingua que se fala por toda a región, non, bueno, a región, a comunidade autónoma ou a nacionalidade histórica, para ser máis correctos. Falas en todo o territorio de Galicia, e parte do estranxeiro, e non son un anaco pequeno ou un anaco grande e o resto non, como pode ser o caso de outros idiomas que só se falan en parte do territorio no que están asentadas. Entón, pois, eu penso que iso todo axuda a que ainda exista unha parte importante da poboación que fale galego. Outra cousa é que sigan existindo marcas negativas, que a xente non teña grande estima, que despois certas políticas non axuden en absoluto, que non haxa moito unha gran parte do orzamento da Xunta dedicado á normalización lingüística, que se recortou, se non me equivoco, en 2/3 ou un 50%, unha animalada, desde que chegou Feijóo, etcétera, etcétera. Hostia, macho. Sí, a partir da que máis se recortou nos orzamentos. Desde, o sea, 2009. É dicir, é máis necesaria que nunca a mesa e todas estas asociacións para salvaguardar a política lingüística e o uso da lingua en todos os aspectos, non? Sí, eu penso que sí, e voltando co tema do catastrofismo que se me esquezou de dicir por qué. Sí. A ver, por un lado, eu penso, a ver, calquera persoa que teña ollos, ou mellor, porque eu son de Vigo, bueno, de Vigo, ourensano, da aldea en Ourense, en Padrenda, pero de Vigo. Sí, eso, si queren sabelo, Juan, que vayan a conversa. Hoxe aquí viñamos a falar de lingua. En Vigo... haberá 5 nenos que falen galego ou 15, non haberá moitos máis. Entón, claro, tú bebes nun entorno así, obviamente non vas ter unha visión catastrofista. Cando despois ves a nenos que teñen máis ou menos un certo contacto co galego, pero que tampouco sinten especial aprecio por el, pois é normal ser un pouco catastrofista. Outra cousa é que despois, se estás continuamente enviando mensaxes catastrofistas, a xente vai dicir, para que vou aprender galego se o tal esto morre en 15 claro, días? Se está morrendo. Hai que mandar mensaxes en positivo e seducir a xente. Pero eu aí debo dicir primeiro que levamos 20 minutos e Eva non abriu a boca máis que para saludar ao principio e o programa chamase Patiño en Twitch. Aí está. Bueno, pero entón, tú sabes que eu está interesante. Cando recibo calo. É dun canal só.
É dun canal, é dun canal. Só. Ou recibe ou emite. É monocanal. Pero esa é unha cousa. E outra cousa é que eu estou moi en sintonía co que nos dicía Noemí a semana pasada nas conversas, que dicía que ela era positiva, que ela tentaba verlle o lado bo, aínda que seña pequeniño neste caso, que de medo, non? Quedarse só co bo cando hai tanto malo, pero que ela tendía a querer quedarse con eso bo, non? E intentar con moita ilusión, pois, dar as súas clases, etcétera, etcétera, porque nunca un sabía cando estaba creando un novo... Dicíalle Madia Levo daquela, non sei se se lembra Madia Levo, que lle dicía que, sen sabelo, que estaba creando neofalantes nas súas aulas, non? Entón... Que na situación actual é máis importante a calidade que a cantidade de falantes. Ou sea, xa xente que é moi activa, que é moi leal o idioma, que non muda de lingua para falar no Corte Inglés ou para mocear ou co médico, sí, que é activa e que fai iniciativas para diseminar, divulgar o idioma, pois desde facer Twitch ou podcast ou calquera outra cousa. Penso que iso é máis importante agora que termos máis falantes. Non quero aquí ofender a ninguén, pero por outra banda, se boa parte dos nosos falantes, pois, son xente máis bella que, máis ou menos, xa, por causas da vida, pois xa non son tan activos a hora de desenvolver proxectos, etc., pois é normal que sexa máis importante non tanto o número, sino a calidade. E xente que está aí a tope co galego, pois, creando esa visión diferente de lingua con moito dinamismo, na que se pode facer calquera cousa, etc., etc., etc. Que non se me ofenda ninguén, que non quise ofender nos, nada, aquí non se ofende, aquí non se ofende ninguén, que isto é pura improvisación. Dinos Baru barra baixa es, o galego non é só unha lingua, é unha cultura. O galego é unha lingua e trae da má a cultura galega, pero o galego non é unha cultura. A cultura é cultura galega, non é lingua galega. É dicir, a lingua tamén é parte desa cultura, pero é unha lingua. É aínda que se utilice para a cultura tamén, que en certos modos non se usa todo o que se debera usar. Dinos, María Levo, que sí. Ahora quería decir eu algo. Veña, dalle. Fun apuntando na cabeza. Paren las rotativas, que vai falar Eva. Cuidado. No. O de que é unha cultura, cando decía dos do rei, que a parte da lingua é un identifícate como parte de algo, hai un tema en psicología que é super importante, que é o sentimento de pertenza. E a lingua tamén xa aporta moito ese sentimento de pertenza. O que dicía eu cando iba a reunións a Madrid, ou, sabes, eu esta fonética, eu teño-a porque eu non son daqui, eu son de Galicia, e dentro de Galicia son da Costa da Morte. E outra cousa que quería apuntar do que di el, que isto que fai Fran, Caloveira Today e todo, isto é política tamén. É política da pé. Non é política. Dicir... É política porque a situación do galego é o que é. Se fose non é claro. Un idioma... Ou quero se dicir, cando ti estás nunha... Isto non é política, eu non fago no. Política. A ver, é porque estás usando política lingüística. Ah, vale. Quero dicir, ti cando... Eu que estive na AMPA. Bueno, pois pues eu entendo que se estou na AMPA, eu fago política. Así a unha pequena escala. Non? Bueno, pois todo isto que facemos, de que falamos do galego, da problema, é unha forma de facer política a pequena escala que é moi necesaria precisamente porque non é que non haxa política lingüística, é que a política lingüística que hai en Galicia é dos terminio a lingua. Eu vou dicir dúas cousas. É que tiña que ter aquí un blog de notas para apuntar, porque vos podes me esquecer. O que dicías da identidade... que iba a dicir da identidade? Ah, colle o blog. O da comunicación é moi mítico que sempre che di a xente, a certa xente, os idiomas ou os idiomas son unha ferramenta para comunicarse. Por qué? Porque están a pensar... bueno, un concepto que o mercado dos idiomas, que hai idiomas de primeira división, de segunda división, o sea, segundo o número de falantes, pois teñen máis importancia ou menos. O segundo, a riqueza deses falantes, o mesmo un alemán que un malayo, ainda que haxe máis falantes de malayo, pero bueno. O tema é que é unha visión completamente neoliberal
no que se elimina calquera tipo de visión sobre as linguas que vaya máis alá que a utilidade. Cando calquera lingüista podeche comentar, podeche explicar que as linguas son moito máis que iso. Son identificación, son sentirte parte dun grupo, algo muy, completamente emocional, sentimental, incluso valen para excluir, como calquera lingua vale para excluir, por exemplo, joder, non sei, tú vives en Holanda, pois para falar mal do veciño holandés e que non te entendan, pois falas en galego, en castellano. En vez de falar en inglés ou en holandés, pois eso tamén... Sí, eles mismos facían, eles mesmos facían, porque de feito, cando eles ian... Cando eles ían a Alemania ou por aí e tal, falaban en limburgués e tendían a falar en nos, porque o limburgués é un idioma, pero ten moitas variantes dialectais dependendo da poboación no que se falara. Entón, era moi peculiar de cada poboación e eles utilizaban noutras poboacións para falarse en que sen que os entenderan. Vou lanzar mentras tanto, que iba a dicir das cousiñas. Sí, veña. E o que dicía a Eva agora, eso, a política lingüística definida polo primeiro secretario xeral de política lingüística, o director xeral, non me acordo, de Feijóo, Anxo Lorenzo, que era un sociolingüista moi acreditado aquí en Galicia, e definía política lingüística de Fraga como política lingüística de baixa intensidade. Sí, ao fío de eso, decíanos aquí... Bio TDC, boas, rapidiño que toca dar cea. Gostaríame de saber o que pensa o invitado da figura de Anxo Lorenzo como a membro da Secretaría de Política Lingüística e o seu artigo sobre a política lingüística de baixa intensidade, que tanto impacto tivo na sociolingüística. Isto xerounos moita sorpresa coñecelo. Iso é o do estatuto do oprobio. Apertas, verei non diferido. Entón, isto está todo, isto é improvisado todo. Vaya. E sai así, é dicir. Contestamos yo o qué? No, pero a ver, básicamente en ese artigo académico que dicía é que en Galicia pues aplicouse unha política lingüística buscando a normalización do galego, pero era de baixa intensidade e que por tanto non cambiou o statu quo, vale? Que houve certos cambios positivos, pues o galego agora está recoñecido na administración, ensinado nas escolas, pero non é a lingua por defecto, digamos. Ou seja, a metáfora do caixeiro, a lingua por defecto é a única normalizada sobre a que non recaen marcas negativas é o castelán. Eu, por exemplo, fixen a tese do máster, era basicamente sobre iso, sobre como as políticas lingüísticas fracasaron completamente, non só porque siguen a perderse falantes e non se gañan os suficientes novos falantes para recuperar os que morren, ou os que abandonan o idioma, que sea outra, senón que tamén continúan a ver marcas negativas, ás veces non tan fáciles de ver, ou que non se expresan directamente, pero que si faz un análise, un estudo cualitativo, con técnicas de estudo social cualitativos, pois san a flote e de vez en cando hai informes, como por exemplo o da RAG, pode ser? Bueno, por eso quero dar rajo sobre o galego na mocidade que sí, pues, mostraba como a mocidade aínda seguía tendo certos prexuízos que non teñen nin ton nin son, pero bueno. Sí, é curioso iso. Dicíanos María Levo que despois de que nos dixera, vou retomar, despois de que nos dixera Barués que o galego non é só unha lingua, que é unha cultura, eu xa lle contestei, dicía María Levo que o galego nunca estivo tan mal, pero nunca estivo tan ben. É dicir, o mellor na era do blogomillo e do xurdimento de todos estes blogs en galego, todas estas plataformas de difusión que saíron nos anos 90, coido que foi, dicíase que agora que había moito menos material en liña, en galego e tal, máis eu creo que dunha parte para aquí está habendo como un novo boom tanto en Twitch, como en YouTube, como en podcast. De feito, aí está a cifra que imos coñecer no quinto programa de Oiches, que está por sair, o programa este oficial de Podgalego. Lembrade, fago unha cuñiña aquí pequena, podgalego.agora.gal, para coñecer todas as canles de podcast en galego, entre elas Fora de Mapa, a Patiño en Twitch, as Conversas da Lobeira, etc. A mazá de Eva, non?
A Mazá de Eva tamén, tamén vais a ir tamén. Bueno. O que pasa é que non me da vida. Pero de sexo tamén. O que preciso eu é un equipo. É fan da Mazá. O que preciso eu é un equipo. Pero digo, todo ese novo material que hai aí, no, pues metendo contido en galego, que o mellor, pues, home, non é escrito todo, pero sí que hai unha nova historia. Dinos aquí, Mericeo, pertenza a comunidade, volvíanos dicir, María Levo, facemos política dende todos os sitios, concordo con María Levo, porque ata exixir o IVA nunha factura é facer política. E despois dicía na Lagoa unha cousa que me bola moito, que a Lobeira Cultura, grazas. Grazas pola parte que nos toca. Eu coido, Eva, que algo estaremos facendo ben cando hai 11 persoas aquí véndonos, aínda que unha das persoas seña, vou mirar o nome porque nunca me acordo, unha das persoas seña another, a ver si está hoxe. Ah, pois hoxe non está. Anda. Hoxe non está o noso colega another user. Non está hoxe. Ese que é o bot de Twitch. Sí, hai un bot que se chama Another User, unha cousa así. Matáronse co nome, eh. Sí, dicía aquí María Levo que din iso, o que dicías ti antes, Juan, din das linguas e tal, o de que as linguas só serven para comunicar, porque de seguido néganlle ao galego a potencialidade de comunicar, cando é posible comunicarse en galego. Continúo lendo, además, faltanme tres, Eva, e xa entras ti. A que queres comunicarte? A ver, obviamente hai que comunicarse, pero a fin de contas, comunicaste co teu entorno máis próximo. Eu non me vou comunicar con un señor de Quito que fala castellano tamén. Eu falo. No, obviamente, eu traballo en Madrid e non chego á miña oficina, que hai un tipo de Segovia, outro tipo, hai dous tipos de Segovia, un de Castela-La Mancha e un tipo de Illes Baleares. E non chego eu ali falando en galego, entendes? No, obviamente, pero, obviamente falamos todos en castelán. O que me refiro é que a maior parte da xente fai a súa vida nun entorno xeográfico limitado. Entón, pois, o normal é falar nun idioma dese lugar. Obviamente, despois podes falar outros idiomas, que está moi ben aprender outros idiomas, non nega, ou emigrar, etc., etc. Pero, joder, penso que a maior parte da poboación do mundo vive nun lugar e fala nun idioma dese lugar, e é perfectamente normal. Sí. Por outra banda, de que por exemplo, temas como este, Twitch ou os podcasts, facéndose en galego, xa vas ter moito máis impacto que en castellano, penso eu. Porque polo estás menos, no teu nicho, claro, hai unha comunidade pero que te axuda, se non es un máis, non te ve ninguén. Sabes que pasa? Eu coido que facendo estas cousas en galego deberamos ter moito máis impacto, pero as redes sociais, que son globais, tampouco traballan a prol do galego, porque no. Esa política lingüística de baixa intensidade non obriga a esas redes sociais nin financia nesas redes sociais que o galego apareza como opción. Entón, dende o momento en que Google non, e isto xa o dixen mil veces, pero no momento en que Google non xera unha burbulla de búsqueda en galego, ou Twitch non habilita a lingua de transmisión en galego que eu poda filtrar todas as transmisións que me entran á lingua galega, ou que YouTube non me permita buscar as canles que transmiten en galego cando é un requisito para montar unha canle de YouTube, que ti tes que poñer a lingua na que está esa canle, entón, é un pouco, é como que están traballando en contra do noso, nos estamos turrando contra un muro nese aspecto. Estamos facendo contido en galego e tentando metelo ata na soba porque que non hai outra maneira. É dicir, os que estamos en toda canta rede social podemos, porque eu xa non poido estar en máis sitios, porque non me dá a vida para máis, pero os que facemos fincapé e turramos en redes sociais porque se nos vexa e porque se vexa todo do que falamos, non? Estamos turrando moitas veces contra unha parede que non se move. E a Google resultalle gracioso mandarme notificacións en galego, pero despois non me deixa buscar canles en galego. É dicir, e mandame unhas notificacións en galego que había que velas, eh? Mellor que administración. Ajá. É dicir, sí.
A min as notificacións de Google teño as postas para que cheguen en galego. E a min falanme de monetizar a Canle e do AdSense e todo isto en perfecto galego. Pero despois non podo buscar Canles por galego. Uh-huh. Sabes, teño que buscar Galicia. E cando buscas Galicia xa, olvídate. Xa sae todo canto blogger. Pasou por Galicia e estivo en Galicia, sae iso, aínda que teña 200 visualizacións antes que o contido que posti que está realmente en galego e feito para xente de Galicia. Non sei. A ver, dinos aquí, porque isto se parou un pouco así, entón vou acabar de ler todo isto, a raíz do que dicía antes de que estaba todo fiado, dicía o Madialevo que como os afiadores co barallete, que fiaban todo. A escaleta, que tiña a escaleta lista. A escaleta un carallo. Hai que poñerlle falta ao bot, que dicía que había que poñerlle falta ao another user, e dicíanos ahora últimamente que el fixo a conta que para comunicarse 10 minutos con cada chinés necesitaría vivir 19.000 anos. Que se lo tengo. Claro. O sea, que che din, ás veces dinche, ai, es que con el castellano hablas con 500 millóns de personas, pero si non falas co teu veciño do portal, vas falar con un señor de Buenos Aires ou tal. Que non isto a negarlle a potencia comunicativa do castellano. O mítico, sí, sí, sí. O mítico meme este de a dónde vas con el japonés, que eso se habla en Japón, hombre. Pues, e ainda así o galego, pero claro, no. Maltés ou estonio ou letón. Máis a favor diso o islandés, tío. Canta xente aí en Islandia? 300.000 ou 350.000. Claro. O sea, pouco máis que Vigo. Estamos de coña. É dicir, a cidade de Vigo e falan en islandés, teñen canles de YouTube en islandés, etcétera. Entón, sí. Entón vamos a ver. Iso de con el español llegas a máis gente. Mentira. Chegas, si me apuras co galego, si o lusofonizas un pouco sin chegar ao extremo. Temos que comenzar a lusofonar un bocadinho, non é? Claro, pero se o lusofonizas un pouquiño, chegarías a moitos máis millóns de persoas, case, que si me apuras, porque Brasil é un dos grandes países superpoblados do mundo. Sí, mira, do o Laxo Mario, que ahora de tona, con este video que con brasileño. Claro. É que deu coa chave aí, deu coa chave. Deu mesmo. Bueno, coa chave dou Esther Esteves. También. Ah, carallo, sí. Agora o mellor, pois, pues, vai nos ben tamén, que é super divertido, ademais, que é moi demostrativo precisamente da potencia do galego, que está guai. Uh-huh. Bueno, eu creo que a chave do Esteves co seu equipo, ademais, que sabemos que tampouco é unha persoa como a ti, que estás aí ti no, matado cas tuas cousas. Tens que pillar un bolseiro de feuga ou algo así, home, que te axude. Sí, no, é que non sei como facelo, pero sí, teño que coller alguén que escriba cousas e que me axude un pouco con isto, porque que eu non dou abasto. E son eu só. Eu non son G24, que son tres tipos, sabes? Son unha lingüista, un tipo experto en información e Esther. No. Aquí é Fran da Lobeira e é o que lle dá a todas as redes da Lobeira Today. Non te menos a Mazá de Eva. A Mazá de Eva non a levo eu. Dime. Non te vexo ningún convidado portugués, non? Ou brasileiro? No, nunca. Pero que eu teria un problema, porque eu son... Eu comecei a falar galego hai pouco e a min pasame un problema sobre todo cos portugueses, que non acabo de entender ben o portugués. Sinto, se hai alguén que lle ofenda iso, pero que eu teño ese problema co portugués. Non o acabo de entender de todo e non me gustaría falar sen entender ben. Non, pero eso é todo que che digo? Habituarse. Claro, pero é habituarse, pero que a min non me dá a vida para... Hai moita xente que lle dá a vida para escoitar cousas en portugués e estudar portugués e estas cousas. A mí non me dá a vida para tanto. Non podo. E ademais, se que hai portugués. Obviamente, o portugués formal é moi similar ao galego e despois o portugués falado coloquialmente. Por exemplo, o portugués que aprendí, claro, que teño un C1, pois é o que aprendí no Erasmus, porque tiña moitos colegas que eran portugueses e ao principio non os entendía pola fonética e despois porque falaban portugués juvenil. Entón, falaban de que a gaxa era gira ou facer unha mortalla e cosas, un xajo. E eu non tiña nin idea. Como eles non saberán que significa unha chorba cachonda ou algo así.
Hostia, que me acabo de enterar aquí. Baru es, puxo, é gracioso. A min o comentario de Madialevo apareceme censurado. Eu fixe na conta que para comunicarme 10 minutos con cada asteriscos, que era con cada chinés, necesitaría vivir 19.000 anos. E sálelle censurada. Pois a nós non. A nós sale unos ben, mira. Sí, además está en pantalla. Que teño diante. Hostia, pois Baru, tens que mirar aí o tema da censura, como tes aí. Home, anos, censura... porque claro, como non o reconoce o galego... Que idioma interpreta, po? Que idioma interpreta? Chinés, que ten de... Mal. Bueno, asombraríaste. Teño uns problemas para poñer os títulos dos directos. Onte non puiden poñer Os tempos mortos do Führer, que era a webserie da que falábamos onte coas rapazas estas, que produciron a serie e tal, pois non me deixou poñer do Führer. Como te quedas? Non me deixou poñer. Pero en maiúscula ou... Porque é unha palabra... No título da transmisión non me deixou poñer. É unha palabra común en alemán. Guía. Se é un guía turístico tamén un Führer. Pon Madialevo que 19.000 anos son moitos cus. Hostia, si son. Tamén che digo, di aquí Fedello, tamén che digo que censurar anos ás veces pásanse de freada. No, vamos, é que eu penso que se pasan, sí. E eu isto teño prácticamente sen censura, é dicir, aquí casi podedes poñer de todo. Entón vai ser cousa barués da túa historia, non daqui da Lobeira, porque... Pero o Twitch é sensible, claro. Porque o día que falamos dos turistas da meseta, tuvamos que poñer turistas mesetarios porque non deixa poñer fode. Fode chinchos. Eso podemos non deixa poñelo. Digo, calquer é tan sensible de Twitch que calquer día rompa a chorar en directo. Rompa a chorar, sale Bezos. Pobriño. Isto de Bezos. É de Bezos. Ah, sí. É de Bezos. Jeff Bezos mercou Twitch por 936.000 millóns de dólares. Unha cousa así. Unha barbaridade. Chega lle ben. Unha barbaridade. Vamos, o Khan este, o Steve Khan, o non me sale agora o nome, pero o Khan máis o outro que crearon o Twitch pegaron o petardazo aí. Dixeron, adiós, moi buenas. Ala, Bezos, chao. Sí, no, esto... E nada, mensaxes de notificación de directo, non se te ocurrirá poñer hoxe. En as mensaxes, porque por aí non pasa. Como? Hoxe non o permite, hoxe. Ostras, pois mira porque me decía que non era válido. Eu non sabía que era o de hoxe, macho. Vale, arranxado. Tiña, vale, mira que pasou. Resulta que Barués tiña o... Merda, aquí. Tiña o Hide Offensive Language in on. Claro, entón, claro, anos, quitavo. Chinés entenderá o como unha faltada ou algo. Mira, queria facer o que me deu ao acordo fai un pouco. Sí. Falando dos dialectos e tal. Que este día iba por aquí por Carballo, polo centro, e viña unha muller, non sei de que país, pero traía un yihad e traía unha nena. Ajá. E houve un momento que estábamos paradas e a miña filla eu e di, preguntoume ela que falan, que non falan francés, porque de normal, ela sí que coincidiu, sobre todo con xente de Marrocos, que as mamás traenas así. Tiña oído de francés e digo, non o sei, porque mira, o mellor é como a ti, marchas daqui e din é española, pero se vas falando galego, sabes, non digo, falan o mellor outra lingua, tampouco sabemos de que país é, pero chamoume moito a atención porque a nena levaba unha pandeireta que vía vir das clases e iba a nena, Ana come pan, come pan, pan, sin tocar o peso na cabeza. E dixenlle eu a nena. Ves, pero daste conta momento, que non son... Espera un momento, Eva. Sí. Para a xente que non saiba de pandeireta, o Ana come pan, come pan, pan, é como se aprende o ritmo da xota,
Xota. É un enseñan xotala daquela picada toque é un Ana come pan, pan. Aprendeno así, vale, sobre todo os nenos. A Twitch ensina pandeireta tamén, aí o tedes. Bueno, eu sei pouco, pero chamou a atención a que eu, nena, daste conta, como son de outro país, que ademais é moi evidente, porque as nenas non, pero as adultas teñen esa... Sobre todo o hijab, igual se vai cunha chaqueta de xastra a un vaquero, pero levano, digo, daste conta como... Ven aquí e di, aquí hai esta música, e viches como apuntou a nena en pandeireta. A verdade é que me pareceu como super chulo, non? E dixir, que as veces estamos aquí de seres superiores, sabes como che dijo? Pero ti pasou aquí e debiu de ver a música e di, aquí hai unha música chula, e a nena iba facendo isto do Ana come pan, pan, debía vir aínda cu... Non sei se algún de vos... Non sei se algún de vos seguides en redes a Rodrigo Cuevas, pero publicou estes días, onte ou antonte, coido que foi, no Instagram, creo que foi no Instagram, un vídeo nunha viaxe que fixo a algún país musulmán tocando a pandeireta. E tocou a pandeireta e cantou unha canción en asturiano. E estaba o moro ali así... mirando po tipo como tocaba a pandeireta, sabes? Porque, claro, era unha pandeireta dalí. Pero a pandeireta hai en todo o mundo. Quero dicir, é un instrumento que hai en todo o mundo. Pero non sei se temos falado así xa off topic. A pandeireta galega é a única pandeireta do mundo. O meu aquí teño pandeiretas, pero non me levanto por ela, vale? Teño un cartón cunha foto da miña filla a mí. Todas as pandeiretas se collen na tua man esquerda e tocas ca outra man. Vale? Sí. Bueno, aquí como me vexo así, vese tal. A galega collela ca tua man boa e percutes a pandeireta na man, non a man na pandeireta. É a única pandeireta do mundo, claro, non é a man. Que ten esa característica. Claro. Non é a man, o sea, hai unha man a que hai percute man que a pandeireta, senón que é a pandeireta a que balancea sobre a man. Sí. É a única do mundo. E agora vou dicir, Juan, que dicías dun vídeo? Os vídeos estes de Cotenol, non sei se che sonan. Podes a Cotenol? Sí, soname. O LK por 15. Exactamente. Recordo que houbera unha presentación dun grupo de rapaces dun instituto, non sei de onde, creo que eran de Ordes ou por aí. Uh-huh. Eran 4 rapaces, un deles era unha rapaza... que era de orixe marroquí, entón, pois, falaba un galego perfecto e falaba de como había linguas maternas e linguas de identificación. Non sei se a lingua materna que herdas dos teus pais, neste caso seu era o árabe, o dialecto de Marrocos, que é o árabe de Arilla. E sí. Ela medrou en Galicia, medrou nun ámbito galego falante e, como lingua de identificación, escolleu o galego, que un pouco como lle pasa aos neofalantes tamén, tantos neofalantes castellanos, sí. Galegos que pasan o castellano, que xa tamén son neofalantes, como... Sí, eu coido que deberíamos falar de dúas categorías nese aspecto de neofalantes. Os neofalantes que só escoitaron durante a súa nenez o castelán e os neofalantes que tiveron unha mai, por exemplo, no meu caso, no, que falaba unha parte dos pais que falaba castelán e outra parte que falaba galego. É dicir, meu pai toda a vida falou galego e miña mai toda a vida falou castelán. Ainda sí. Que meu pai, por cousas da vida, no, por traballo e porque veu moi novo para a vivir a Ferrolterra, rematou co galego moi insado de castelanismos, mais tenta corrixilos. Cando eu falo con el, galeguiza máis o seu galego e, sen embargo, cando fala coa miña mai, pois non. É unha cousa, sabes, pásalle así. Pero ten un galego así, perdeu moito o sotaque de Bergantiños, pero ten un acento moi parecido, moi similar ao de Eva, non? Moi así, moi curioso, non? Eu sempre dixen que ocluen moito as vogais contra o final, no? O jato. É que, a parte do acento, é unha fonética moi particular. Eu creo que aquí sí. Hai unha fonética moi particular en Bergantiño. Xa, incluso, máis alá do acento,
que eso, aquí sí que notas moito no neofalante, que ao mellor esa fonética xa tiña en castelán. E xa non parece tan tan novato, non sabes? Que aquí hai sí, pocos claro. neofalantes. É o que diste a veces, non, Eva, de... É o que diste a veces, Eva, de xente que falando castelán parece que está falando galego. Sí, aquí, a ver, aquí no. En Carballo, cando eu iba ao instituto, as catro que había, porque de verdade que aquí falase, aínda se fala moito galego, e cando eu fui ao instituto, era o máis habitual. No instituto das miñas fillas, eu un par de veces que puntas, oindo salir os nenos, falase moito galego, pero aquelas catro que falaban o castelán, pois, home, a ver, que pasa moito na Coruña, pero sí que tiñan moito esa fonética. Que, a ver, aquí, as miñas fillas, que son castelán falantes, pero un ouó te lo dicen, entiendes? É un ouó, sabes? Con esa O, así. Sí, no, unha maneira moi, unha fonética, sí. Eso notase moito na xente que ás veces descubres así... por sorpresa, que son neofalantes, que teñen unha fonética perfecta, etcétera, pero fundamentalmente porque se traen aprendido da casa de maneira pasiva en a que os pais falase en castellano, pero se entre os pais sí. Falaban en galego ou tiña contacto cos veciños ou cos avós, etcétera, que pasaba a tarde cos avós, claro. Eu sempre o digo, non é un neofalante entón... tan neofalante porque xa era a súa sí. Lingua en realidade. Unha cousa. Quería dicir unha cousa. Que outro día eu dixen... Dime. Escoita, quero contalo. Que eu dixen que teño... Eu sempre digo que teño amigos neofalantes, porque parece que me meto con eles. O outro día un amigo meu neofalante, que fai moitos anos que o fala, non sei, canto... Ainda non puxemos o prazo no que xa lle damos o carné de falantes, así, non? Estaba falando, no, contando unha cousa con toda a naturalidade... Creo que os carnés... Estaba falando... Creo... Que... Creo que os carnés os estaba expedindo a oficina do Laxón Mario. Diña o carné, no, ten un sí. Vídeo aí falando dos carnés de galeguidade, sí. No. Porque este pasou unha cousa. Estaba falando de facer unha piscina e daquela eu estaba escoitando e dicía piscina con un rotacismo moi suave, pero piscina. E dixo varias veces, piscina, digo, a ver, este hai que darlle o carné xa, porque se xa ten o rotacismo de Bergantiños, isto xa está superado, non? Rotacismo de Bergantiños, en serio. Eu penso que calquera neofalante que adquira naturalmente, non forzado, non esta xente que fai a geada, que mete jotas de jamón por geada, senón... Non forzado, senón toda esta xente que adquire un trazo dialectal de xeito natural, que lle sae naturalmente, aínda que siñan mezclados de diferentes zonas, que isto xa yo preguntei a algún experto en lingua e xa me dixo que daba igual, o caso é falar galego, todo ese, hai que dar o carné de neofalante, sí. Bueno, digo, por xa, volver xa ao tema da política que, lingüística, que xa está, sí. Sí, dille que pase pola oficina, que xa os piden no momento. Entón digo, por volver ao tema da política lingüística, Juan, que debería ser por rematar un pouco, ¿no? Estes 7 minutos ou 10 minutos que nos quedan para sobrepasar ahora e comezar a outra parte do patiño en Twitch, que é o dicho patiño que vai nos propoñer un xogo hoxe e tal, pois digo, Que debería ser para ser ben e que o galego estivese tan minorizado? Pois principalmente que a xente quixese que non estivese minorizado. Porque de pouco vale ter recursos, ter leis que se apliquen, tamén é importante que se apliquen, políticas, se ao final a xente pois non quere falala e sigue pensando que é un idioma de segunda, non sei, o que ya están impoñendo, se escoitaches fora de mapa, hai casos que de países ou, bueno, países de povos que están moito máis escarallados, pior es con oso en canto a protección legal o número de falantes, e pola contra pois esa xente pois desexa e sinta aprecio e estima polo seu idioma. Por exemplo, o caso dos frisios. Di, pues, no sistema educativo o frisio non se emprega tanto,
etc. Pero non hai unha caída tan importante de falantes como hai aquí. E hai un orgullo maior, e non é un orgullo folclórico solamente de levar unha camiseta de Rei Centolo e anuncio de Gadis. Hai unha vontade dese povo por manter esa identidade e esa lingua, e están orgullosos dela. E ali, en la que existe unha protección legal, proxectos e políticas son menores que aquí. Entón, eu penso que o principal é iso. Despois, obviamente, hai que ter todo o resto. Se tes medios, se tes políticas, se tes orzamento para pagar esas políticas, se tes unha legislación autonómica, nacional e internacional que se aplica, que axuda a cambiar o statu quo, pois, ao final, pois, iso todo axuda. Pero eso es todo, xa se podría dar agora e non existe porque a xente pois non ve iso como algo relevante, entón pois vota claro, certos porque... partidos que aplican esas políticas. Porque outra das historias que me ven a min á cabeza agora, que anotei aquí, é canto dano lle fai a lingua e a cultura galega ese orgullo folclórico de algunha xente. Sí, ao final estás a... Non vos parece? Folclorizar, a limitar iso, algo fundamentalmente ligado ao folk, que é algo máis do pasado, anda que obviamente o folk pode ser perfectamente contemporáneo, pero xa se sabe que hai estereotipo, a limitar o uso do idioma a certos ámbitos e non a todos. Por iso, por exemplo, no podcast... É que hasta en Xugueiras vai a Eurovisión representando a provincia de Ourense. Que isto está moi de actualidade. Agora parecenos mal. Estás a favor de que vayan mal? Estás a favor de que vayan con España? Non viches os chíos de... Van ir ca bandeira de España. Oh, a ver. Isto son cousas históricas que pasaron. Que vayan con Cunqueira. Se son as persoas humanas que decida a Cunqueira. A mí, a verdade, que no, parece unha grandísima oportunidade de darlle visibilidade. A mí enorgullece. Claro, eu vexo esta posibilidade de... Mira, vedes o que facemos. É dicir, hai unha música tradicional. Claro. E, ademais, podemos con ela facer... outro día falámoslo aquí. Verdad, Fran? Penso que ademais sí. Elas son... É que falamos unhas... moito, Eva. No, pero isto falámoslo aquí. Elas son unhas cantareiras, cantareiras sí. De canteira. Vou facer un apuntamento sí. De pandeireta e pandeireteira. Pandeireteira. A pandereteira non existe. Ou é pandereteira, claro. Ou é pandeireteira. Costa dicilo porque estamos moi afeitos a que se diga pandereteira, pero é pandeireteira. Porque pandeireta. Eu o que falamos aquí outro día é que o fan tan ben esa innovación precisamente porque coñecen moi ben o tradicional. Acórdase que falamos, que decíamos como o Picasso. Sí. Que o mismo Picasso, cando sí. Na súa época cubista, dicía que para poder deformar así un rostro e un corpo, había que primeiro saberlo facer ben. E con isto pasa igual, e son maravillosas por eso. E se van a Eurovisión, como se queren ir, non sei, ás Olimpiadas da música, pero que van cantando un galego, e de verdad que se van, a min dame igual a bandeira que leven, de verdad, que sodes toca collóns, porque despois parece que é como nós aquí con noso. Claro, así non vamos a ningún lado. De derrota en derrota, no, de victoria en victoria hasta derrota final. Pero iba a dicir unha cousa, bueno, con ánimo de ofender tamén. E esa xente que di, ai, que van, como están? E tú que fixeches? Tú quen és? Tú que és un tipo con 500 seguidores, fixeches algo así... Un tipo con Twitter. Espectacular polo galego, modernizando, pois, pues, que fago que idea, gana, que para eso son... É un negocio. Sí, sí. Dinos aquí Fedellos de... Polo que acabo de dicir. A ver si puede ser ofender yo. Apuntamento lobeirófono. Ojo aí, que xa te vou apuntar o cancelo. Apuntamento lobeirófono. Dinos na Lagoa que o mesmo lle pasou a Ana Peleteiro, que foi criticada por ir coa bandeira de España aos Xogos Olímpicos. A min pareceme lóxico. É dicir, non veo a lógica da outra parte, é dicir, se as tan xugueiras se apuntan a ir ao certame de Eurovisión representando a España, terán que apuntarse representando a España.
Cando... Bueno, podían ir por Portugal ou non sei, pero joder, o normal é ir por España. Pero... Viven no reino de España. Ainda non sei se é tan fácil, porque falaron de non sei quen. De... Ah, sí, Verónica foi... Codesal, pero ela vive en... ela é filla de inmigrantes belga, de galegos. E ten doble nacionalidade. O sea, ela representou o país no que naceu e no que vive, normal. Ainda que ela sexa galego falante, identificada coa cultura de lingua galega, claro. Pero é normal ir polo país no que vives do que é. Pero en que idioma cantou? En galego? Cantou nun idioma inventado. Ah, pois entonces xa está. Pero creo que había... Non cantou en galego. Quen cantou en galego? Houve algunha intervención en galego en Eurovisión? Penso que estuve aí Xil Ríos para ir, pero ao final non foi. Vale, pois entonces ímonos calando a boquiña e ímos deixar que vaya o primeiro grupo, a ver se son as tanxugueiras, en ser o primeiro grupo en participar en Eurovisión representando a España nun idioma que non seño o español. Francia, a ver, inglés, ou inglés, que tamén foi con inglés. Ou inglés, sí. Europe's Living a Celebration, sí. Mira, exacto. Francia, que é ultracentralista e contraria non só as linguas regionais, sino tamén a calquera dialecto que non sexa de París. Xa che digo, eu estuve nun comité, eu estuve nun comité no, na, no... Mira, hai que... É que digo moitas veces que son militar, vamos a ver. Eu estuve nun comité, nun budget committee do cuartel xeral da OTAN e o representante... Sí, sí, en Bruselas. Ah, igual coñeciste unha amiga miña que traballa nesta. Hai anos, posiblemente. Igual era que me estaba traducindo do francés. Porque o tipo, o representante francés era o único tipo de todos os países da OTAN que falaban francés. Era o único. E é máis, díxome un francoparlante que estaba comigo, que era español, pero falaba francés, díxome, tienen obligado... É dicir, teñen obriga por parte do goberno de falar en francés. Sí, sí. Porque como é lingua da oficial da OTAN, teñen que falar en francés. Entón, vías que iba a intervir, sabes, ti vías que ia a quenda de intervencións, non? Sí, e cando ia a intervir o tipo francés, todo o mundo collía o pinganillo, sí. Poñía unha orella. Menos o canadiense. O, claro, o canadiense non. Pero o que iba a decir é que esta xente, en Francia, o sea, o Estado francés, fai iso para defender a diversidade lingüística, pero só cando afecta ao francés, cando o francés é a lingua secundaria, porque o inglés é o que ocupa todo. Pero despois, dentro do seu estado, minoriza o resto, non recoñece ninguna. E o que vai dicir é que, por o contra Francia, que é así, mandou unha canción en corso hai 8 anos. Pois mira. Non sei se mandou que... alguna máis. É que realmente riqueza. É dicir... É riqueza cultural, un pouco vou o que dicía Barués, no? que sí, ao final que vai a unha representación española falando en galego ou falando en catalán ou falando en vasco, é riqueza cultural, é mostrarlle ao resto de países que non só hai español, non só hai cultura de flamenco, paella e playa, é dicir, hai miles de variantes. E a nos mesmos tamén, que hai referentes tamén. Que fan música... Que a mí ese tipo de música folclórica galega non me gusta, pero o que fan as tanxugueiras todo moderno. Sí, é fusión. Encántame. Joder, pois, como vamos tan sobrados de xente famosa que fai cousas modernas, guais, polo galego, en galego. Euskera. ¿Eh? Euskera. Dime aquí, Barués, dime. Euskera, non vasco. A ver. Vale, veña, euskera. Perdón. Pues eso, que hay gente que critique eso, pues bueno, pues a ver tú qué fas, a ver tú qué fas. Sí, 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 é que iso realmente habría que empezar a poñer iso ou cando alguén diga unha burrada moi gorda, poñerlle directamente de comentario un no. Sabes? E xa está. E cando diga, e por que dices no e non sei que... Ai, non sei, que explique o que dixo a burrada, sabes? O que dixo a burrada que explique porque está entendendo porque lle digo non. Es que tiene que llevar la bandera, sabes, en plan, ten que levar a bandera de Galicia, tal, no sé qué, non. E ademais, eu penso que, mesmo desde un punto de vista de político, de nacionalismo político, seres así tan rosmóns, eso dá votos. O sea, estar aí, casi esencia se rosmoando continuamente, non? Joder, alégrate, dá unha mensaxe positiva. Sí, sí, é que coido que deberíamos alegrar moito, pon aquí unha puntilla, Fedello, euskara. Joder. Estamos fiando moi fino xa aquí, pa levar unha hora e 5 xa aquí dándolle. Digo,
é un pouco, deberíamos verlle o lado bon, que é que se vai visibilizar o galego a nivel internacional, porque sí. Non nos esquezamos de que aí vai participar un país que se chama Australia, que está na antípoda de Galicia, prácticamente. Sí. Entón, Así non cheguen a ir. Só poñer esa canción en galego aí, xa as van escoitar, van pasar unha selección e van estar aí. Pois a xente preocupada pola bandeira, xa. Claro, e despois de todo iso, cando vayan ou non vayan, sabes, terei que entrevistalas nas conversas da Lobeira. Con certeza. Home, a ver, igual aí o petamos, Eva. Igual aí vai convertimos isto nunha SL. A min non é unha sociedade limitada, unha empresa. Vale. Pensaba que era unha cousa de Twitch. Que va na vida. No, porque eu pedinlle aí a Fran, aí tivemos unha reunión, pedinlle que me doblase o sueldo e ben, doblou-mo. Son un bo patrón. Bueno. Ou triplico, sí, si fai falta, non pasa nada. Por agora, se somos SL, porque eu me considero da Lobeira total. Eva, estás no momento de pedir que che multiplique por 10, que che multiplique por 10 ou que che pago. Estás no momento. Neste momento xusto, non? A mesma inflación que hai. Xusto neste momento que che podo multiplicar por 10 ou que che pago, sin problema. A inflación, cala a boca, non digas palabrotas. Dinos aquí, Fedello, que en xeral iso pasa con todo en Galicia, en todos os ámbitos, sempre vendo o vaso medio baleiro e criticando todo. Así, o único que se consegue é ficar onde estamos e non avanzar o máis mínimo. Certo é. E dixe a ti, Eva, que pidas máis. Bueno, agora se che parece, Juan, porque xa quedou un pouquiño claro todo isto, falamos mesmo das tan xugueiras. Pero iso tamén é política lingüística, apoiar que oxalá, porque iso vai ser un pulo moi grande para a política lingüística, para ese sentirse orgulloso do galego, non? Entón, vai ser moi importante iso. Eu teño aquí dous apuntamentos. Primeiro é que en Bruselas, unha vez a Fundación, bueno, a Oficina de Galicia, digamos, a Presentación de Galicia, pois fixo cursos de galego. Había xente que estudaba galego simplemente pola música, porque lles gustaba moito o folk galego, o Guanadubre, Miadoiro e así, aprendía galego por iso. Bueno, tamén hai quen aprende en noruegués porque lle gusta o black metal, pois eso tamén axuda. E segundo, eu teño sobrinhos, o meu sobrinho pequeno, pois a verdade é que non fala moito galego ou casi nunca. Cando fala, ou cando lle gusta o galego? Pois, por exemplo, cando lle poño un vídeo de Milez, que é unha banda de pagan metal. Sí, coñezo. Teñen un vídeo espectacular, e a canción está moi ben, está de Bruma Salitre. É o que ten as bandeireteiras aí. Sí, exactamente. O rapaz pois canta e encántalle. É tremendísimo, É tremendísimo este vídeo. Claro, a ver, se fose un rapaz hai 25 anos ou 30 anos, porque xa son bello, e ver un vídeo así espectacular, unha canción que mole, no meu idioma, eu fliparía e dicir, ostras, que non somos un país moderno, unha lingua moderna e unha cultura moderna, como calquera outra. É bello. É bello, Eva. Di que é bello. Hostia, eu son un rapaz. Non sei, a mí non me parece, pero non sei cantos filtros. No, para eu deixei, oiche, eu deixei o paipo aí debaixo dese toldo daí, Estiven co paipo ata aí nada, Aí nas olas. Teño paipo aí. Son que patos, ou que? No, é a praia daqui do Manzanares. Teñen aquí a praia moi ben tirada. En Bruselas tamén temos boa praia. Ali por Molenbeek. Mirad unha cousa, que vos parece se imos agora con esa sección maravillosísima que inauguramos o programa pasado hai 15 días, Juan, que é, cambiei o nome hoxe, pero que gustábame máis Dicho Patiño que Dicho Eva. Entón, que é Dicho Patiño, na que Patiño nos, aquí a Patiño, propónnos tres, hoxe dixo que tres, que non quere fartar, non, Eva? Hoxe, tres na máis. Non. E ademais, que teño aí a libretiña, mira, as tres son doxi. As tres me viñaron á cabeza, bueno, unha veu má cabeza a fin de semana e as outras dúas hoxe.
Entón, dadelle dedos para arriba aí no chat, se ide xogar, imos xogar co chat. Para outra vez xa miraremos como facemos para xogar todos, e mesmo, como lle dixen a Eva por privado antes de comezar o programa, despois do Nadal, se pulimos ben o tema de xogar, podemos mesmo sortear algo entre todos os que acerten todas as palabras do programa. Pero polo de agora imos xogar, isto é como un quencemento. Entón, imos xogar a este xogo e mentre prepara a Eva aquí o tema, vale, e lle dades os dedos para... Non, só estou apuntando porque as teño no móvil, pero quero ver o chat ao mesmo tempo. Vale. Eu vou contando unhas cousas. O próximo patiño en Twitch non é dentro de 15 días, senón que será case dentro dun mes. Será xusto antes do Nadal. Porque na Ponte da Constitución eu vou coller vacacións. E non vou aparecer por aquí porque vou estar na Lobeira, e na Lobeira non hai conexión. Entón, eu tamén vou a España, de feito, ao Campeonato de España de Ginasia Artística, que olé, me perdonen todos. Si, vou pues canena, mira, que compite. Macanudo. O caso é que iso, que non imos estar por aquí, entón o Fran e a Eva máis constitucionalistas, di aquí o Madialeno. Digo, non imos estar, entón, o próximo programa de Patiño en Twitch vai ser o Patiño en Twitch, Eva máis eu, nada máis, que imos vos propoñer panxoliñas. Imos ir facendo unha escolma, mesmo ao mellor poñemos algunha panxoliña en directo, vale, algunha panxoliña destas que andan por aí polo YouTube e por estas cousas que nos gusten e tal, e podedes mandarnos tamén as nosas redes, tanto as redes persoais de Eva como as redes persoais de Fran da Lobeira como as da Lobeira Today, podedes enviarnos as panxoliñas que vos molen para poñer nese programa. Imos facer como unha escolma de panxoliñas. Ese programa vai quedar só en Twitch, porque dama min que se poñemos música e a metemos en YouTube vai nos dicir que nones. Pero si se pasará a podcast. Entón nada, pon aquí Dos do Rei, que, o sea, Madialevo, que se anime Dos do Rei aí a cantar a súa. Entón, instamos aquí a Dos do Rei a que nos mande unha se quere. E eso vai ser o Patiño en Twitch. Despois, a mazade... Podía facer un fora de mapa de panxoliñas. Como? Podía facer un fora de mapa de panxoliñas, por exemplo. Ah, pois sí. Pero non será este. Este non será. Pois é unha boa idea, é unha boa idea. Sí, de feito, xa puxemos unha no dos rutenos, pero este non será. O seguinte. Digo, cando unha idea para un programa novo xurde no programa de outro, ese outro canto leva? Recoñecemento, direi no podcast. Canto leva, que lle nos toca? Un 10% a cada un, Eva. Como era? Como tiñamos escrito? Sí. Un 10% do que el Hanna tamén facendo as ideas das camisolas do Pirolón, eso tamén, un 10% os outros, fromiñas, un 10%, pero eso como eso tiña cho que preguntar, ves? Os pailáns, eu teño unha aquí feita que los paletos son los otros, como a fago, en castelán ou en galego? É que mellor hai xente que non pilla retranca. Igual fago dúas versións. Bueno. Los paletos son los otros, os pailáns son os outros. Llegó este... Ah, mira, por certo, a miña profesora foi Gloria Lago, non o comenté. Hostia, pues, queres saber que chía preguntar por ela, tío? Que pues... canto daño lle fixera a lingua Gloria Lago? Eu, a min, se me estou metido nesto, bueno, metido nesto, se me flipa o tema sociolingüístico, son moi rabudo con esto, durante moitos anos estaba aí nas redes sociais, no Facebook e nas noticias da voz aí comentando, dicindo, por contra razón, explicando todo. Pois foi por ela, porque me parecía tan mala profesora, foi algo tan persoal que esa señora atacase o meu idioma, que sí. Pero como podía dar clases esa muller, non, odiando tanto como odia a lingua? Non... A ver, eu penso que lle deu unha tolemia en algún momento, porque cando me deu min clases era unha profesora bastante maliña. Non digo que falase mal o inglés, pero que ensinaba mal, e ás veces, pois, ia sei a cabeza, falaba dos cans que tiña, ou atacaba a rapaza guapa porque se tocaba o pelo, ou cosas así raras.
Cantos dos do rei crearía Gloria Lago? Non sei, pero recordo que había un rapaz, por certo, mal por nós, un rapaz que falaba cun acento moito mellor conoso en inglés. A mellor forzaba, me quedaba así un pouco artificial, pero a verdade é que o seu acento era moito conoso. Obviamente, mal feito por nós, que me perdoe aquel rapaz, que non me acordo. Que malos, pero que malos somos cando somos nenos, verdade? Sí, bueno, nos éramos grandiños, xa tiñamos 14 anos. Nenos eu incluo de 18 para baixo, eso é neno para mí, agora mesmo na idade que estou eu. Bueno, pues díxonos, e vosotros os reis, vosotros que habláis inglés con un acentazo de Orense, ou non sei que... Bueno, un pouco de razón sí que tiño. Pero tamén recordo que unha vez fixéramos unha clase, o último día de clase, en vez de non tiña ganas de facer, de dar clase, e fixemos unha especie de debate. E dividímonos por partidos políticos, os do Bloque, os do PSOE e os do PP. Ai, Dios. Entón, pues, discutimos, eu era un pouco como portavoz do Bloque, porque xa de sempre fun así moi galeguista. E eu recordo que ao final ela dixo, bueno, yo seré del Bloque, dixo ela Gloria Lago, yo seré del Bloque o del PSOE. Lo que nunca seré es una señoritinga del PP. Eso dixo Gloria Lago, ¿no? Para sempre, mira onde acabou. Ai, Gloria Lago. Comandante Gloria Lago, que cantamos poetarras. Comandante Gloria Lago, sí, o por certo, o Rubén Lino, que é o artista que canta a cover da canción do Patiño en Twitch. Aí o deixo, aí o deixo. Imos co xogo, Eva, que che parece? Propoño as Eurobolas así como facemos, porque hoxe pasaches máis por WhatsApp. Mali. Claro, digo, hoxe pasaches máis por WhatsApp e eu non podo dar o meu punto de vista. Ahora que? Ahora non xogo. O sea, é certo. Ahora pero como dos do rei non a sabe, vamos facer que non lo dé dos do rei. Mientras a xente contesta e todo o rollo. Vaya unha que che está pues liando. Veña, días ti, que me dá a risa. Veña, entón, díxome a Eva, a primeira palabra que me dixo a Eva foi ensunya. Ensunya? Ensunya, con S. Ensunya. Ensunya. Nunca na vida escoitei. Pero que che xuxire? Ensunya. A ensunya. Porque é feminino, non, Eva? A ensunya. A ver, a unya é a unya dos dedos, pero non ten nada que ver. Non sei, ti di, o que vos ide poñendo no chat, os que estades aí, poñede no chat o que credes que é a ensunya. E aquí o dos do rei que nos diga o que cree que é. A mí soname como un sentimento. Un sentimento. Pon aquí na lagoa, vou lanzando os comentarios, pon aquí na lagoa comida, pon que cree que é comida, pon o Madialevo que cree que é o miolo, o núcleo. E agora, por favor, Eva, tíralle aí que é a ensunya. Espera, que temos algunha máis. O Celme, pon aquí Mericeo, e pon aquí Fedellus. Envexa? Creo que non. Venga, que me sona algo así, un sentimento. Veña, dalle, Eva. Ensunya é esa graxa do... Sobre todo da jaliña ou do polo, esa graxiña amarela, non como blandiña, tamén se lle chama do porco, vale, cando abres, pero non o touciño, esa graxa tipo unto, pero sobre todo dos polos, vale, dadesvos conta cando mata o polo que queda aí esa graxa amarela na oveira, onde ten os ovos a galiña. Aí, sí. Xusto. Sí. Eu vou decir no cu. Era como definía o Estraviz, que poñía gordura sí. Que teñen as aves na oveira. Ou tamén se lle di as láminas do unto. As láminas que forman o unto, chamaselle ensunya. Vou escribir para preguntar aos meus pais mañán, a ver se... Si... E ti, Eva, para que usas? Eu, sobre todo, para o polo. É dicir, ensunya. Pois pues non sei, agora, por exemplo, pois chamolle na casa matanse polos e fanse pequenos paquetiños donde vai, pois, unha ensunya, ten así como a dúas, unha ensunya con un areeiro e con as pezas así para a sopa. Pois agora chamo a miña nai un día e dixo eu, sácame aí ensunya que quedei sin ala. Que bon. Eu uso a primeira. Quería decir, porque teño un medio colaborador co que falo moito destas cousas, o do Rota Firmo da piscina. Sí.
Na RAS, eu non a encontrei, pero si aparece con X. En Xunya. En o Xunya. Sea, aparece o na sea, RAS. Que o Estraviz contempla en Xunya con LH y na RAS sae con Xe, en Xunya. Sí, en Xunya. Y despois puxeche mamín polo WhatsApp tamén... como era en castelán, que era sí. Enjundia, ¿no? Enjundia. Enjundia, que me chamou a atención porque ao final é unha palabra tan similar. Sí, sí, sí. E mandeixa tamén como din Asturias. Que era? Espera, que o teño aquí anotado. E que vos anotaste? En Asturias, mira, o outro día recordas que falamos nunha destas palabras, zapicada, que dixen eu. Zapicada, sí. En Asturias úsase, non está no Estraviz, non está na RAC, pero os asturianos sí que o din en Xundia, con D. En Xundia. En Xundia. En Xundia. Oh. Pues e eso, bueno, hai por aí online un pequeno dicionario tamén de asturiano, así, bueno, pequeno non, que está moi ben. E miro moitas veces, porque hai palabras que non encontro no Estraviz, que sí que as encontro aí neste asturiano. Apunta aquí, Madia Levo, isto é riqueza. Isto é riqueza e o resto son tonterías. Apunta aquí, Madia Levo, que en latín é a xungia. Graxa do porco, a xungia. Que sería a etimoloxía da palabra, ao fin. Seguramente. E foise deformando para todas as linguas. Foi evoluindo dun xeito diferente en cada unha das linguas. Imos coa seguinte. Vale, digo a eu. Seguinte. Digo a eu, seguinte, o dila ti. Dime. Sí, pero eu quería decir que non é miña. Na miña casa non se di así. Na miña casa utilizas un castelanismo. Ah, vale. Pero do mao vale. Da piscina, o neofalante que tan rota sirmo xa, despois explicámolo. É unha palabra maravillosa. Despois digo eu tamén a que usaban en casa de Lucía que tiñan... que esa palabra estaba tamén. Vale, eu recollo. Entón, veña, diga. Imos aló. Zaragallada. Que che suxire esa palabra, Juan? Zaragallada. Unha chafallada. Zaragallada. A ver que vos suxire a vos no chat. Zaragallada. Joder, pues como se iso que le va dentro a empanada, como digo, María Levo. Di aquí Madia Levo que leva dentro a empanada, di Fedello o trapallada, o robot sorrinte. Di aquí na Lagoa e o de dentro da empanada, pois é que só preguntas de comida, carallo. Agora pregunto eu, de onde sodes? O recheo da empanada, pois decídenos Madia Levo, Mericeo e na Lagoa de onde sodes para ter esa palabra vos. É como se di en castellano eso? Ourense. Zaragallada. Eu penso que mollo. No, bueno, eu sempre escoitei mollo, o mollo da empanada. O mollo. A miña casa chamámoslle mexunxe. E despois, mexunxe que é un mexunje, é dicir, ao final é un castelanismo apañado, como a conexo. E despois, agora foise má palabra que utilizaban na panadería dos meus sogros. Compostela, Ourense, Padrón. Vale, porque o tipo este é da zona de Muros Noia. E di Zaragallada. E agora quero dicir o que ele me explicou do maravillo, porque falamos moito de fonética, non do sitio ese que hai en América, xa sabedes. Zaragallada, dixo el, é unha palabra moi boa, porque dadevos conta... Ten cinco sílabas, ten cinco as. A verdade é que ten unha fonética moi bonita, zaragallada. Eu xa vou adoptar, eu nunca máis fago un mexunxe para empanada. Eu vou facer zaragallada. Eu escoitei mollo sempre, o mollo da empanada. Mollo. Falaban, aí está, era o mollo, que eu penso que era esa. É que non sei, si mo lembra a Lucía en algún momento esa palabra que usaban no forno e tal... direi vola noutro patiño en Twitch ou noutro programa. E o que sí que lle chamaban a pintura de aceite con pimentón que se lle daba por riba as empanadas, que era parte dese mollo, porque ali facíase mollo moi aceitoso,
para aproveitar ese aceite para mollar os papéis, botar a fariña, que non se pegaran as empanadas e tal. Chamábanlle a ese aceite vermello, no, alaranxado, máis que vermello, chamábanlle o pinto. Pásame o pinto. O pinto era para pintar, claro, pinto de pintar. Pásame o pinto para darlle aquí a empanada e tal. Chamábanlle o pinto, sí. Entón, Sarajallada, entón, di aquí na Lagoa con Seseo e Fiado. Sarajallada, sí, claro. Se palo pa noia e pa ias é Sarajallada. Vale. Entón, imos coa última das tres palabras que nos trae hoxe no dicho patiño, eh? Imos coa terceira das palabras que é enfoumada. Enfoumar. Vale, porque eu, como te mandei por WhatsApp no momento, sí. Dixeno... Vale, do verbo enfoumar, verbal, primeira enfoumar. Verbo enfoumar. En mi entón, sonome a Frouma, que che, a que che xuxire Frouma, eso nunca os coitara eu. Os queixumes que se dirán noutros lugares. Frouma. Na miña zona é Frouma. Que a folla do piñeiro. Sí, preciosa Frouma. Pois pues, a mí soname a eso, a Frouma, pero non ha de ser, si un verbo non sei que será, enfoumar. Enfoumar. Vale, enfoumar. Que vos suxire a vos? Dicídenos polo chat aí, que vos suxire iso de enfoumar? Como é o patiño en Twitch que falamos de política lingüística? Encherse así como de comida aire, está, enfoumar, non sei. Enfoumar, no. Non vai por aí, Juan. Non, que como falábamos sempre de comida, igual era eso. Pon aquí, Pedellus, o que se vai coas patas de porco e de salmón. No, eso é a fumar. Despois o que fai Eva cando acabamos o patiño en Twitch, sempre na posconversa do patiño en Twitch, é fumar. Pero non é enfoumar. Enfoumar. No, eu xa enfoumo todo antes de comezar o directo. E despois deixo enfoumado. Fartarse de F, querendo pensar que a F é algo de amazá de Eva. Eso pa martes que ven. Algo, sí, obviamente na Lagoa algo é. Entón, como vemos que aquí a xente non dá con que enfoumar, vale. Como quedou a túa cociña hoxe despois de facer a empanada, de poñerlle a saragallada a empanada? Como quedou a cociña, Eva? Enfoumada. Quedou toda enfoumada. Entón, enfoumar, como di aquí, imos ver as conxugacións que fai aquí o Madialevo, enfoumar, enfoumo, enfoumas, enfouma, enfoumamos, enfoumades, enfouman, e... enlixar, desordear, non? Entendo que é iso. É así como, xusto, ensuciar e desordenar todo. Aí que di Madialevo, moi ben, conxugado, hai unha palabra que deriva de enfoumar, que é ser unha foumeira. Eu, por exemplo, na cociña son moi foumeira, porque vou facendo, pero non vou lavando e recollendo, por eso despois deixo enfoumado, porque son unha foumeira. Tamén temos un sustantivo tamén, que é foumeiro, foumeira. Sin o en... Isto, en algún momento dentro dun ano, temos que chamar a Luis Iglesia que veña e que nos las diga todas. Unhas de outra. Que a súa voz. Puñémoslo aí. Que a súa voz. Claro. Sí. Enfoumar. Oh, que ben que vai quedar. Dios. Sabedes que teño un Aloveira Today e non sei onde poñelo. É dicir, nestes programas, claro, non me... Voulle facer unha pregunta. Nunca o puxeches. Nos programas de Twitch, non. Nalgún vídeo de YouTube está, pero nos programas de Twitch vou no poñer e voulle facer a pregunta, en plan, patiño en Twitch, sabes? De quen é o programa, Luis? E vai me decir, Aloveira Today. Que canles hai o programa, Luis? E vai me contestar. Porque que senón non sei como metelo. Pero bueno. Mira, di por aquí Madialevo que enfoumar aparece no Estrabiz
con outro significado. Pode Cale, ser. Madialevo, cale ese significado. Pásame moitas veces. Sabes o que me pasa a mí, Madialevo? Que eu teño que un día mandar un correo grande a Estraviz. Sabes? Como sodes os que tedes datos a tutiplén aí, que estades co móvil, co ordenador aí, conectados, pum. Roubar en ganar. Roubar en ganar, Ollo aí, Enfoumar. Enfoumar, sí. Roubar en ganar. Pois, ois. Cero. Suspenso. Ois. Nada, isto eu teño que escribir yo de Estraviz e dicirlle como usamos, porque quero dicir, non é só na miña casa, que a zona, na xente de dali, pois sí que utilizaba isto, pero bueno, destas teño moitas, xa se irei dando. Destas que describen... Okay, dinos aquí o Madialevo que coñece o Estraviz dende hai máis de 30 anos. Eu coñecino hai 5. Hai 5 anos, nada máis. O sea que, mira pa aí. Eu penso que nin tan mal. Eu penso que... Oes, agora decidemo vos. Eu penso que nin tan mal o meu galego para ser neofalante de hai 5 anos. Non teñas medo. Está moito... Home, pulín algunhas cousas, que ao principio metía uns trallazos aí. Outro día dixeches a zoa en vez de a zona, por exemplo. Sí, tío, é que me pasa moito. Con zona quero galeguizar máis do que é. E pásame tamén os cais. A veces digo os cales, non me cadra ben. Hai palabras que aínda me patinan, sí. Hai palabras que aínda me patinan. Non fajas pero bueno. Caso, porque eu sempre falei galego. Tamén levo anos quitando castelanismos porque sí, porque os foches mamando tamén. Digo, tento facer todo isto o mellor que poido. E teño unha apertura de miras a todas eses termos pois, que non coñecía ou que veñen de novo ou tal, intentar collelos e tal. E debo dicir que achifánfano. Eva. Eu son do tín achifánfano. Vou ter que empezar a preguntar nas conversas da Lobeira, ti és máis de chintófano ou de achifánfano? Vou ter que empezar a facer este tipo de preguntas tamén. Mira, en vez dos chícharos? No, dos chícharos ten que quedar. Os chícharos xa é marca da casa, tí. Xa non se pode. Despois de 60 e pico conversas non podo cambiar esa pregunta. Podo engadir máis. Pero a Franca Loulle, porque el xa di achifánfano. Xa lle sai. A él entroulle ben a palabra. E moita xente, cando quere dicir aquí... un couso ou un chirme, acórdase de min, dixo eu. Estraviz foi Dime. Frade de Oseira, biografía curiosa. E dinos o fedello chirimbolo. No, chirimbolo, no. E chintófano, tampouco. É achifánfano. Na casa de Eva, achifánfano. Chintófano serán outros sitios. Sí. Madialevo, eu non digo máis. Con Madialevo, sabedes que imos ter a Madialevo aquí nas conversas da Lobeira tamén. Máximo. Tacando. Nalgún momento, despois de nada. De Kiara. que antes non pode ser. O que si vos digo, que para a semana, bueno, mañá temos conversa, porque imos despedir isto xa, levamos unha hora e media aquí, mañá temos conversa con Iago Gordillo, de Recuncho Gamer a reconversa, porque eu xa tive en esa conversa, pero só a disfrutei eu. Non a puido ver ninguén porque fallou, foi fatal, non se escoitaba ben, despois non se vía, etcétera, etcétera. Entón, mañá repetimos. E para a semana teremos, se a memoria non me falla, para a semana teremos a Cris Terceiro de Viaxantas, o mércores. Era unha compatriota meña belga. E ollo aí, tenemos Mazá de Eva o martes. O mércores teremos a Cris Terceiro. E o venres, que esa nun, é a nunca vista, os venres, que case nunca fago cousas porque estou na Lobeira, o venres imos poder falar con Quique Peón. Ollo aí. Aí o deixo. Imos falar con Quique Peón pola noite, contra as 10, seguramente. E claro, non é Twitch se non dices se vienen cositas. Pois eu paso de dicir se vienen cositas, porque na Lobeira non vamos con modas. Entón aquí o que está por vir. Estou dicindo que está As por modas vir. Falas tú. Que Cris Terceiro o mércores, o vindeiro mércores de mañá, nunha semana
Como era, Eva, iso? Era... Mañán oito días. De mañán oito días, aí está. De mañán oito días temos a Cris III de Viaxantas. E o venres desa mesma semana, xusto recén empezadas as miñas vacacións, porque empezadas as vacacións o día dos o xoves, pois xusto recén empezadas as miñas vacacións, temos a Quique Peón. E parón do, da Ponte da Constitución. Toma, pareado. Chega o parón da Ponte da Constitución e despois da Ponte da Constitución xa vos irei contando. Porque agora teria que coller o móvil e mirar o rollo. Non me dá pa tanto a historia. Pero teremos a mazá de Eva, Cris III, Quique Peón, parón e despois outra mazá de Eva e unha conversa. Non me acordo ahora de cal. Isto nada máis. Non sei como non topas con tanta actividade. Juan, porque isto ou se toma así, sabes, ou faz algún programa así que seña pura improvisación, que para os que pensedes que isto vai reglado e que temos unha escaleta, é mentira. Xan pode dar fé. O sea, Juan pode dar fé de que é mentira absoluta. Aquí non se falou nada ata hoxe, cando conectamos, e así saleu o programa. Se vos gustou, se vos mola, se todo o rollo, pois sois. Hai que dar as grazas a Cápsule Karma 453 polo seguimento, a Miguel Fieiro pola raíz que nos fixo con 12 espectadores, a boas horas lle fago lle dou as grazas, hai 7 minutos que fixo a raíz, e a Alicia CNTR, Alicia Center, que tamén é youtubeira e tiktokeira e anda por aí facendo cousiña, xa temos fichada, entón xa é seguidora tamén da canle. Somos a día de hoxe 305 e 4 suscriptores. No momento que sexamos 5 suscriptores, digo xa, si, di aquí Madia Levo que hoxe só fallou o bot, entón hoxe o bot, hai que tirar das orellas o bot. Digo, no momento que sexamos 5 suscriptores, facemos un directo só para suscriptores. Un directiño pequeno, tampouco vos creades que vou estar 3 horas aí falando pa 2 ou 3 ou pa 5. Merecedes todo o meu respeto aos suscriptores, pero farei un directo de media hora, 3 cuartos de hora, só para suscriptores, nunha data que poidamos coincidir todos. Nada máis, Juan dos do Rei, moitísimas grazas por poñer luz sobre a nosa pouco coñecemento da política lingüística. Conseguiche ter a Eva calada 20 minutos. Fixo xa que se poido. Tamén coñistes a unha persoa que non ten nin carreira en lingüística nin nada, pero bueno. No, pero só fixo un, no, te fixo no, un traballo. Só fixo o traballo de fin de grau, non? Foi o traballo de fin de grau. De máster. O traballo, o TFM sobre política lingüística, nada máis. No, home, collimos a un ninguén. Claro, é que para que vamos coller máis. Sobre todo que me deu clase Gloria Lago, que é máis importante. Eso foi contra o final, o que empece a ver o rollo e non chegue ao final, que chasco vai levar. Eso é o cliffhanger, non? Sí, hai que sacar un cliffhanger. Quen lle deu clases a Juan dos do Rei cando era novo? Promociono pouco esas cousas porque non teño tempo para facer esas historias. Pero bueno, os lobeiristas máis fieis chegan a esas cousas e levan a alegría de coñecer todas estas historias que nos fan rir tanto. Eva, outro gran día hoxe. Eu penso que outro programa que nos saliu moi redondo. Nós sempre facemos todo ben, a rediola. Bueno, a ver, sin a boa xa estamos, pero... Pero no, digo, eu teño as dúas, Pois pues eu non teño a boa. Eu non teño a boa. Dios, mas conserve. Pois que xas conserve moitos anos, pero digo, facémolo ben, pero tentámolo, polo menos tentámolo. E tentamos poñer este tipo de contido que é moi necesario. Eu pasei non moi ben e aprendi moito. Gustoume moito, porque está por aí Madia Levo dicindo grande do rei, explicou non moi ben, é certo, explicou non moi ben. Sí, está. Foi moi interesante, sí. Pois... Nada máis, a vos, aos que estivestes por aquí en algún momento, estaredes vendo isto en diferido, etcétera, só dicirvos o de sempre, grazas polo voso tempo, agardamos vos gustase, verdad, Eva? Agardamos vos gustase moito o programa, e sigades a Lobeira Today en moitas máis cousas que fai, grazas por chegar ata aquí, e vémonos noutra, e apertas. E agora...
aquí non hai que facer esa despedida tan canónica porque isto a YouTube vai tal cual. Entón, agora imos facer a raíz. Imoslle dar unha alegría a alguén. Vamoslle mandar. Temos a Mosiño ou a Mariña? A quen queredes que lle fagamos a raíz? Temos a Mosiño, que coido que está xogando o Dark Souls, e o a Mariña, que está xogando a Among the Sleep Enhanced Edition. Pois a Mariña, que o Dark Souls non me gusta. Veña, pois a Mariña. Iniciamos a raíz a Mariña, imoslle dar unhas apertas de parte de Fran, de Eva e de dos do Rei. Unidevos aí a raíz. Ben, imos para lá con 6 espectadores. Ala. A pasalo ben. E xa está. Imos finalizar aquí. E partiu.